O canteirán Rodrigo Gómez debutou nun equipo asolado por as lesións, a última a de Sein Wintington. Ante este panorama, e tendo en conta que o Zaragoza é o equipo coa peor porcentaxe en triplas, Moncho Fernández protexeu os seus nunha zona. A aposta funcionou. Os maños anotaron o que levan fallando durante a temporada, para acabar o encontro con 11 triplas. Neste apartado, o Obradoiro volveu a estar desastroso. 4 canastras de 27 intentos. Unha desas canastras anotou na Matu Lionis na derradeira posición da primeira parte para deixar un esperanzador 41-33 ao descanso. Na continuación, o Zaragoza buscou o obxectivo de recuperar o averaz. Nosar perderá de 17 puntos. Non o tivo complicado. No Obradoiro, tan só Pustoboi estivo á altura dun equipo ACB. O ucraíno, con 17 puntos, foi o único xogador solvente dos diferentes quintetos que Moncho Fernández foi colocando na pista. Con esta nova derrota ante un rival directo, agrávase a situación dos santiagueses na clasificación. O vindeiro sábado, ven o Real Madrid, o Sar.